Este 1 de agosto comezaron as tan demandadas obras de mellora da travesía da estrada Lugo 533 en Chantada e parte da avenida de Monforte. Dende primeira hora da mañá, operarios e maquinaria ocupan boa parte desta estrada da vila para axilizar uns traballos que estarán rematados nunha primeira fase nun par de días. As obras céntranse nun tramo de case 1 quilómetro no que se sitúan os centros educativos Eloísa Ribadulla e Valdo Asma. Consistirán na construción de 3 pasos de peóns sobrelevados nos mesmos lugares nos que actualmente existen pasos convencionais, así como melloras na drenaxe do firme para evitar acumulacións de auga. A obra está financiada pola Consellería de Infraestructuras e Vivenda e ten un investimento de 590.800 euros. Teñen previsto que entre hoxe e mañá que quede lista xa esa obra, non na totalidade, pero casi. Hoxe o que están facendo é o fresado do pavimento anterior e mañá queren empezar xa a asfaltar. O tramo vai dende, para entendernos, na avenida Monforte, na altura do Gadis, ata o que é o cemiterio, e as obras van a consistir en todo o pavimento novo, 3 pasos sobrelevados que levábamos demandando xa había moito tempo, unha altura do supermercado Día, 2 á altura dos colexios, e despois quedará a obra de pintado que vai dende a Praza de Bon Xesús ata o cemiterio e que queda para unha semana antes das festas porque teñen que esperar a que seque ben o asfalto, senón a pintura colle unha cor amarela. Tamén se van a habilitar plazas de aparcamento de minusválidos, unha máis ou menos á altura do supermercado Gadis, dúas diante do centro de saúde e outra entre os 2 colexios, entre o IES e o CEIP. Segundo sinalara un técnico da Xunta durante a presentación destas tarefas, tamén se acometerán cambios na distribución de algúns aparcadoiros nas proximidades dos pasos peonís. Deste xeito faránse máis visibles os peóns cando se asoman á estrada. Pedimos disculpas das molestias que se van a ocasionar tanto hoxe como a mañá porque non se pode aparcar en toda a rúa, pero bueno, para mellorar e xa se fan luns martes que aparentemente son os días que menos vamos a molestar a poboación, non? En ningún momento se vai a cortar totalmente a rúa porque, bueno, hoxe estaba cortado un carril, pero non sei... No, outro día estivemos reunidos a policía local, eu e xente da empresa, e o que se falaba é de ter en todo momento un carril habilitado. Eles teñen persoas que van a facer a sinalización e a parte a policía local valles botar unha man e en principio a xente poderá circular. Claro que un dos 2 carrís sempre vai estar cortado. Esta, bueno, era unha obra demandada dende fai moito tempo, tamén pola comunidade educativa, por moitos veciños, está enfocada sobre todo á seguridade, tardou en facerse, pero bueno, por fin agora. Sí, a verdade é que despois de moitos escritos e despois dun proxecto que presentáramos o ano pasado ou xa no verán, deronnos moitas largas e, bueno, esperamos un día tras outro e ao final, bueno, conseguímola, máis que nada polo que dicías da seguridade. É unha vía que está en recta, xusto na entrada da vila e os coches entraban a grande velocidade. Ali hai 2 centros educativos e a verdade é que levaban moito tempo demandando esos pasos sobrelevados. Estes traballos son unha bella reclamación da comunidade educativa e dos veciños da zona, a través tamén dos grupos da corporación. As actuacións inclúen o paso peonil nas proximidades do supermercado Día.